Ben, Rabindranath Tagore foi un grande defensor da natureza e da vida. Ten un consello maravilloso aos docentes, aos mestres, onde lles di: ide cara a vida ali onde reine, saída da sala de clase, non levedes a árbore á aula, transportada a aula baixo das árbores. É sen dúbida cómodo ter un tronco de árbore na sala de clase. Isto permite dividilo en láminas, embora estas están mortas. Non há ser no interior dunha clase onde unha árbore nos regale flores e frutos. Non vos preocupedes dos métodos, deixade que o voso instinto vos guíe cara a vida, porque o seu mellor guía como mestre é o que simpatiza con a vida. En varios libros dedicados a aforismos, o máis lindo é Páxaros perdidos, o outro é Vagalumes, ten publicado infinidade de frases maravillosas. Entre elas escollí para celebrar o Día da Terra aquela que di: o peixe é mudo na agua, o animal ruidoso na terra, o páxaro cantor nos ares, mas o ser humano ten en sí a música dos ares, o tumulto da terra e o silencio do mar. Outro aforismo, e xa termino, é: a música sente o infinito no ar, a pintura o sente na terra, a poesía o sente na terra e no ar, porque a súa palabra ten o sentido que camiña e a melodía que voa. Que maravilla ler e escutar a Rabindranath Tagore. Dende o piñeiredo de Vilanoviña, o arco da vella ergueuse a beber. Tanta sede tiña, que fixo sorrindo un bo de anduriña, e foi dun esguello nun río a caer. O sentir da auga acaricia leda, espallouse en néboa pola tarde mol, e enchéndose dela, colgou na robleda, seu pano de cores tinguido de sol. O pasmo das xentes deulle preitesía, xa o frescor da auga non lle apetecía, e como as gabanzas lle sentaban mal, voltou pouco a pouco, con gran señoría, rubindo do río cara ao piñeiral. O arco da vella, Xerardo Álvarez Limeses. Abrollan as raíces, calcaños abertos, a calor do sol adormece, arrolándome co seu silencio. Son os paxaros, eres ti coa túa forza, non é un soño, estou no centro da terra, tan pequeniña eu, latexo, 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 latexo.